Esta é a historia de José María e Ala Lomas. Vida de Ala Lomas. Ala Lomas foi un estudoso da música tradicional nacido nos Estados Unidos. Adicábase a percorrer lugares gravando as súas músicas coa súa gravadora. Entre xuño e decembro de 1952 pasou por España. En novembro dese ano chegou a Galiza. En Galiza pasou por Ourense, Ribadavia, Fisterra e Corcubión e outros lugares. O 27 de novembro, mentres viaxaba cara a Luíntra, parou en San Miguel do Campo. Nesa aldea coñeceu a José María Rodríguez e ao seu pai. Ala Lomas fíxolle unha foto a José María e outra ao seu pai e outra aos dous xuntos. En 1955, Ala Lomas publica un disco sobre música tradicional española. En ese disco inclúese unha das gravacións que lle fixera a José María co seu chifro. Ese disco chega a mans de Miles Davis, un dos músicos máis importantes da historia do jazz. En 1960, Miles Davis publica o seu disco Sketches of Spain. A Miles Davis debeulle gustar o toque de chifro de José María, xa que se inspirou neles para compoñer o tema de Pan Piper.